a vedremos outro que levantou. Isto agora, se non se amaña algo, pois entonces todo iso de arriba levantou todo e marcha con todo. E o que hai dentro, pois pode ser todo. O deterioro das pallozas é visible nada máis a chegarse a Piornedo. Os temporais de vento, choiva e neve destes días agravaron o deterioro do conxunto etnográfico declarado ben de interese cultural. Nosotros sin axuda non podemos. É-nos imposible. Ou poñerlle as chapas ou deixalas caer. Nosotros é imposible. A reposición da palla de centeo dos teitos é preciso levala a cabo todos os anos, un custe que nin os veciños nin o Concello de Cervantes poden asumir dende que no 2010 a Xunta de Galicia suprimiu a axuda para reparalas. Sin axudas nós non podemos, é-nos imposible mantelas. Solo a palla, a palla costa sobre 60 euros por metro cuadrado. Depende dos pessoas que lle metan tamén, se lle meten máis pode costar máis. O Concello, a verdade é que tal como está o de estabilidade presupuestaria é imposible que podamos asumir os costes. Na procura dunha solución, o alcalde de Cervantes propuxo á Xunta acometer a restauración urxente das cubertas cun obradoiro de emprego. Unha parte delas, non todas, ao mellor, que se podía facer un obradoiro de emprego e meter por aí teitadores e a través de aí, se hai quen aporte a parte que costa a palla, comprar algunhas destas que están máis deterioradas. Entre as construcións máis afectadas atópase precisamente unha palloza propiedade da Xunta e esta, coñecida como a Decoro, que precisa dun teitado completo. Eu digo de ahora arreglar onde máis chove, onde máis se mete agua dentro. E despois podemos ser todas. E senón que non las deixen a nosa maneira. Que desaparezan é a principal preocupación dos veciños de Piornedo, un patrimonio que consideran de todos os galegos. Isto é un atractivo aquí para a zona. Sin elas a xente aquí non viría a Piornedo. Non deixa de ser non hai en calquera sitio as pallozas. A mí parece moi ben que se recupere o templo de Muxía, non faltaría máis. Pero tamén penso que as pallozas que tamén se deben recuperar. Nas pallozas repousan a orixe e forma de vida dos habitantes da montaña de Lugo. Que deixas que caiga e que non se bote unha mal, é doloroso. Para nós é moito.